Xiana Albor, falando dos porcos, porque resulta que son uns animais, como pasa moitas veces, rodeados de mitos que non son certos. Mirade o debate, sobre todo, o que provocou o debate falando de porcos outro día aquí no sofá. Un porco ten un orgasmo de 30 minutos. Pero y nosotros somos muy cortitos. Ahí es donde viene la envidia cochina. Ven de ahí, sale de ahí la envidia cochina. Por favor. Es verídico, verídico. Bolígrafo, Xiana, esto es certo. Eso viene ahí, la envidia cochina. Pues non tiña nin Que idea. saber desto, Xiana? Que hai que ter cuidados que crían porco celta porque un estrés excesivo por calor afétalles ao esperma. Os 30 minutos os aguantan, pero... Pues si aguantan 15, Dios mío. Xiana Albor preparando un escaparate para... Son estes debates que temos ás veces no termómetro. Que tal, Xiana, como estás vos días? Sempre pensando no único que se di. Estábamos aí ese día sen dar absolutamente crédito. É que río me só de recordalo, en fin. Pero claro, ti xa ese día nos dixeches, Xiana, que o porco era un deses animais que estaba cheo de características e curiosidades que nos ían sorprender, verdade? Efectivamente, comezando por entender que o 90% da xenética dos porcos é igual a nosa, Rocío. Fíxate. De feito, me contaba agora Héctor que se teñen probado trasplantes de corazón de porcos a humanos, que na China xa van bastante adiantados con iso. Fíxate, por esa compatibilidade, Exacto, ¿no? por esa compatibilidade. Pois Sorprende. se che parece, Xiana, imos a comezar a repasar, porque é verdade que en Galicia non temos como unha raza de porco moi mítica, non? Que facilmente tal, aínda que tamén temos o porco celta. Imos a repasar, non? Cales son os tipos de porquiños que podemos atopar aquí en Galicia. Pois moi ben, o porco celta e o branco galego aí que ven a ser unha variedade do porco celta. Este porco branco é a variedade santiaguesa do porco celta. A única variedade porcina que temos en Galicia é a celta. Chegou a ser a máis abondosa no século XX e a piques estivimos de extinguilo. A piques estivemos de perdelo. E a finais do 2000, no ano 99, nace Asporcel. Bravo para esa asociación de criadores de porco celta que están conseguindo recuperar as súas poboacións, pero aínda está en perigo de extinción. É super importante para protexer os montes contra os lumes forestais, porque aquí o noso porco celta é quen de comer silvas, matogueiras e de facer esa labor desbrozadora. Despois temos o Duroc e o Landras. O Duroc ven dos Estados Unidos, fala inglés, e o Landras fala en dinamarqués. Que non se di así, danés, fala danés. Que maravilla. Bueno, logo os porcos, non? Están como tan enraizados na nosa cultura popular, Xiana, que hai un montón de refráns. Seguro que na casa están pensando vostedes no que lle ven a cabeza, non? Mira, aí nos aparece o primeiro. Cochino, marrano, porco sevillano. Que significa este refrán? Iso é moi interesante, e é porque agora se temos moitos mariñeiros que veñen maiormente da África, houve unha época en Galicia que os mariñeiros viñan maiormente da Andalucía. E entón, por ese rollo sempre que nos sae de meternos cos que ven de fora, que no mar sempre é unha cousa de camaradería, que despois se levan moi ben, pois dicían que os sevillanos non se lavaban, non se lavaban. E sei que en Sevilla, na Andalucía, o que facían era co americano, era cochino marrano americano. Que bueno. Porco americano. E, por certo, unha cousa moi interesante, marrano ven da palabra árabe que significa prohibido. Porque xa sabedes que os musulmáns, por sorte para nós, non poden comer porco. Claro, que interesante. Bueno, seguimos repasando refráns. Este seguinte, pois seguro que lle soa a todos, a ver se o vemos, que ten que ver pois coa época das matanzas, que antes nos ríamos da mesa, o que esperamos que non lle pase a Antón, ese porquiño tan bonito que víamos antes en Espasantes. Que non lle pase a Antón, efectivamente, pero que lle pase a xente que é mala, porque isto é a manifestación kármica de Galicia. A todo porco lle chega o seu San Martiño, se as faz, valas cobrar despois. É un xeito de dicir, a mí, vamos, eu non o karma, non? O karma que ten as súas consecuencias. Bueno, e logo tamén hai este moi simpático, sobre todo creo como moi aplicado ao mundo das infidelidades, dos cornos, efectivamente. Ai, que enlace Leitón. Morre porco, querida Xiana. Efectivamente, por moito que ás veces queramos pensar que esa persoa vai cambiar, a maioría das veces non cambia, non é problema dele, a xenética, é que ás veces é un porcazo. Efectivamente. Pero non sei se vai pasar ao pobre americano, que eu estou pasando fatal por el. A quen? Ao que botaron da empresa, todo por total, por estar aí no concerto. O da Kiss Cam, sí, Entón non sei se a súa muller terá este refrán en conta ou o perdonará. Dirían ya as súas amigas, xa che dixemos que nace Leitón. Bueno, imos a repasar tamén
as curiosidades, non? Agora falaremos dese orgasmo que outro día nos contaba aquí Manel, xa nos aclarará Xiana se é certo ou non, pero claro, chamou a atención entre toda esta galaxia de curiosidades que son moi listos, que teñen a inteligencia dun neno de 3 anos. Son realmente listos, porque a verdade é que un neno de 3 anos é super listo. Hombre, Eu teño vamos. conversacións coa miña sobriña bastante interesantes. Coa filla da miña prima, que non sabe dicir onde é esquerda e dereita, pois son efectivamente moi intelixentes. E todo o que poidamos averiguar dos porcos é interesante, porque hai que ter en conta que hai 1.000 millóns de porcos no mundo. A metade deles están na China e os estamos a criar, e canto máis saibamos deles, máis benestar emocional van ter. Son quen de recoñecerse no espello. Algo que atopamos moi rara vez Que curioso. no mundo animal. Así que entendelos e saber esa inteligencia que tenen, son moi bons orientándose, valos a axudar. E logo, isto de que non son tan glotóns, porque a ver, outra cosa que si de moito, de comes como un porco. Os que somos comellóns somos nós, que somos os que os queremos darlle todo o que poidamos de comer pa cebalos ben gordiños, algo que co porco celta xa eles mesmos se van cebando, porque outra das características que adoro é que se crían en extensivo ou semi-extensivo. Pois non, Rocío, son omnívoros, vailles todo, poden comer unha chea de Eso é verdade, non? Que se dicía, Eso é non? verdade. E o Comen dos de mafiosos, todo, comen de todo. O dos mafiosos é verdade, que tendían a darlle os enemigos aos porcos que os fan desaparecer a tos osos. Eso é certo. O sea, comen absolutamente de todo. De todo. E iso de que son moi limpos, que xa outro día falamos disto, algo no Sí que termómetro. son, gustalle todo o que poidan, vanse esbozar no barro, na auga. Pero por que o fan? Porque non teñen glándulas odoríferas, non poden suar, así que o fan, un, para regular a temperatura, e dous, para evitar que lles aparezan parásitos na pele. Que, Como por certo, cando nos sacamos o pé da saba, para o mesmo, pero no barro. Efectivamente, algo Vale. así. E, por certo, que a súa pele é moi semellante. Os tatuadores proban a tatuar en pele de porco. Ah, sí, que bueno. Eso que fala tamén desas compatibilidades. E logo vemos que son sociables, son cariñosos os porcos. Pois son bastante cariñosos, sí que tenden a formar lazos familiares amplos, a recoñecerse entre eles, teñen mesmo xeitos de falar que se recoñecen, teñen anta 20 sons diferentes, e canto máis averigüemos e os investiguemos, seguramente saian máis, ou sexa que teñen unha, como digamos, unha linguaxe, establecen relacións xerárquicas entre eles, e realmente son animais sociables por natureza, igual que o xabarín. Así ao que final son aí o porco é un cariñosiños, xabarín durmen aí avanzado. pegadiños. Bueno, e imos agora ao que a audiencia está agardando saber, despois de escoitar a Manel. A ver, é certo que teñen os orgasmos máis longos de todo o mundo animal? Pois é certo, é que de feito, a ver, hai o Guinness que chegou a 30 minutos de orgasmo. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores. Pero é que manualmente, porque, bueno, pois ás veces na cría de porcos tense que sacar o semen do porco manualmente. Se teñen contabilizado de media 6 minutos, está o porco exaculando. Medio litro de semen de porco chega a exacular un macho, por eso igual de un macho ibérico. Por eso mismo pode ser, pero é verdade que isto hai que investigalo máis, que o normal son 6 minutos e non 30 minutos. A porcas, estade tranquilas que igual se vos doe a cabeza non pasa nada. E logo, Xiana, teño que teño unha cousa que che vai encantar. facerche unha pregunta, porque senón mátame o Vale, equipo do eu teño unha termómetro. anécdota pa ti. Vou a ler literalmente, vale? Que onde teñen o rizo os porcos? O rizo, os porcos non o teñen na cabeza, como algunhas que non somos nada porcas, senón que o teñen no pene, que teñen o seu pene. Pero é que un me rizo. dis, Xiana? É que 30 minutos dá pa moito, entón, claro, para que se lle saia pa baixo, pa fora, e sí, efectivamente, é como un tirabunciño. A xente pode poñer, se estades por aí os avós, non lle pidades aos netos, pero o podedes mirar vos. Se teño unha cousa, os porcos non puideron ver a gala que presentaches tamén dos drons, Rocío, mira de arriba. Porque un Ai, porco o pescozo, é verdad. non poden mirar cara arriba, así que non viron os drons. Nunca Nen a ti viron, o sea, presentando. os nosos porquiños nunca viron as nubes, nunca viron o noso ceo. Bueno, que ímos facer? Bueno, logo algún dirá, bueno, pero logo teñen os orgasmos e tal. Bueno, Xiana, un placer sempre terte no termómetro. Igualmente.